Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Ola a todas e benvidas un día máis a estas entrevistas. Hoxe temos con nos a Iria Veiga, que é médica psiquiatra e divulgadora tanto en medios como en centros educativos. Ola Iria, moitas grazas por estar aquí. Hola Laura, moitísimas gracias a ti por pensar en min. Primeiro que todo, e para ir entrando un pouquiño en materia, quería que nos explicaras un pouquiño que é a psiquiatría. Vaya pregunta, así para entrar en materia. A psiquiatría é unha rama da medicina, é unha especialidade médica que se encarga das enfermidades do cerebro, así moi a grandes rasgos. Mais concretamente, encargámonos das enfermidades do cerebro cando estas enfermidades producen algún tipo de alteración na conducta. Non? A conducta é calquera tipo de signo obxectivable, non? O sea, que se ve no comportamento externo, digamos. Sí que é verdade que os psiquiatras tamén nos ocupamos ás veces das alteracións do pensamento, pero esas alteracións moitas veces percíbense por alteracións na conducta. Unha alteración na conducta tamén podería ser, por exemplo, unha alteración na linguaxe, no discurso. Non? Entón, nesa medida, pois, as alteracións psíquicas que teñen que ver con contidos de pensamento só podemos apreixalas, só podemos atinguilas por medio da exploración do comportamento, entendido o comportamento como algo moi amplio, non? Que tamén inclúe pois, iso, a linguaxe, as alteracións da percepción que se poidan describir ou definir, que o paciente poida dar conta delas. Un poquinho a grandes rasgos, isto sería o obxecto do estudo da psiquiatría. É que moitas veces como que temos unha idea moi reducida do que é a saúde mental. Por exemplo, cousas como a linguaxe tampouco é algo que teñamos moi en conta. Claro, eu creo que o concepto de saúde mental é algo un pouco máis amplo que a psiquiatría, non? É dicir, unha profesional de psicoloxía ou unha enfermeira especialista en saúde mental tamén serían profesionais da saúde mental, non? A saúde mental é un concepto que abrangue pois todo o que podemos falar, o que podemos denominar benestar psíquico, non? Os psiquiatras se cadra teríamos un campo máis reducido que sería aquilo que xa constitúe realmente pois, un trastorno ou unha enfermidade mental, non? Hai moitas outros malestares ou condicións que producen sufrimento que non son enfermidades como tal, non? Hai moitos acontecementos na nosa vida que poden ser desagradables, dolorosos ou que non sabemos manexar, que poden requerir unha abordaxe dende a saúde mental sin ser por iso trastornos mentais, non? Claro. En xeral, cales son as situacións que máis te atopas en consulta? Pois mira, isto supoño que cada compañeiro podería dar unha resposta lixeiramente diferente. Entón, eu no meu dispositivo, que é unha unidade de saúde mental, que sería como, por decirlo de alguna maneira, como o primeiro nivel, non? De atención á saúde mental. É dicir, se ti vas ao teu médico de cabeceira e pides cita no psiquiatra, vai te derivar a unha unidade de saúde mental. Non? Entón, no noso escalafón, digamos, de atención, non? Que sería como a atención máis básica, pois vemos na inmensa maioría dos casos trastornos de ansiedade ou trastornos do estado de ánimo, o sea, depresión e ansiedade. Ás veces son trastornos como tal, é dicir, ás veces é unha enfermidade mental que cursa con ánimo baixo ou con ansiedade, e ás veces son situacións vitais que xeneran estrés e que a persoa pois, non sabe ou non pode resolver axeitadamente. Non? A isto chamaríamoslle trastornos adaptativos, non? Que é como cando unha situación ou unha circunstancia da vida produce un nivel de ansiedade ou un nivel de baixo ánimo, de depresión, que se convierte nun problema en sí mesmo. É dicir, o problema xa non é só a situación, senón tamén o estado de ánimo ou o estado de ansiedade que produce. Jolín. E despois, bueno, vemos xa en moita mellor medida outro tipo de cadros que xa son enfermidades como tal, non? Pois esquizofrenia, trastorno bipolar, trastornos de ansiedade graves, este tipo de cuestións, pero a verdade é que é en moita menor medida. É que xusto o que comentabas antes de que a saúde mental abrangue moitísimo e a psiquiatría é só un campo máis pequeniño, o mellor igual é percepción miña así dende fora, pero como que socialmente eu sí que percibo que hai esta idea de que psiquiatría está mal e psicoloxía ben, ou algo así, igual pola medicalización non teño nin idea, e ti como percibes isto? Sí, eu diría que hai
certa parte de verdade aí, pero é unha certa parte de verdade que está un pouco deturpada e eu creo que é mal comprendida. É dicir, a xente ten moito medo de ir ao psiquiatra porque o asocia con trastornos máis graves, en primeiro lugar, non? E en segundo lugar con medicación. Entón, eu creo que a medicación non é mala de por sí. Non? Cando ti vas a un especialista noutra área médica, pois un pouco creo que agardas que che dé a medicación. Non? Ninguén se sorprende se o médico de cabeceira lle dá unha pastilla para hipertensión. Pero, en cambio, a medicación psiquiátrica, os psicofármacos, sí que teñen como peor fama. Non? Donde creo que sí que hai unha parte de verdade, non? No de psicólogo ben, psiquiatra mal. En que no noso sistema sanitario a atención psicolóxica está terriblemente infradotada. Entón, moitas veces, o que percibimos é unha medicalización excesiva. É dicir, tratamos con psicofármacos trastornos ou cuestións que poderían ter perfectamente unha abordaxe psicoterapéutica e que, de feito, en todas as guías di que a primeira elección é unha abordaxe psicoterapéutica. E non se fai porque os recursos non son suficientes. Entón, eu creo que psicólogo sí para o que é necesario, psiquiatra sí para o que é necesario tamén, pero que sí que é certo que moitas veces esa relación está un pouco pervertida ou deturpada por este déficit crónico de profesionais da psicología que vivimos no noso medio. É que aquí creo que pasa un pouco o mesmo levando co tema da pílula, que moitas veces pregúntanme se está ben ou mal tomar a pílula. Pois para o que precisas, sí. O problema non é a pílula en sí, senón a facilidade que temos para dala e para tomala tamén. Claro, é dicir, hai un problema moitas veces de sobreprescripción, ¿no? De un fármaco que en sí, pues evidentemente a pílula supuxo unha revolución, ¿no? Igual que os antidepresivos no seu momento supuxeron unha revolución. Claro. Pero, claro, despois pode haber un problema na prescripción. A prescripción pode ser máis ou menos axeitada, como con calquera fármaco, por outra banda. E claro, sobre a sobremedicalización tamén te quería preguntar porque hai... Crees que as mulleres especialmente estamos máis medicalizadas? As mulleres estamos peor medicalizadas. Hai moitos estudos que intentaron botar un pouco de luz sobre este tema, non? E o que vemos é que cando as mulleres chegan á atención primaria, ao seu médico de cabeceira ou a urxencias hospitalarias, en xeral, a igualdade de síntomas, é dicir, referindo os mesmos síntomas ou presentando os mesmos síntomas, as mulleres solicítanselle menos número de probas complementarias, analíticas, resonancias, placas, o que sena preciso, son derivadas menos veces a atención especializada e cando se lles prescriben fármacos, habitualmente son ou ben analxésicos ou ben psicofármacos. É dicir, hai a tendencia a interpretar que calquera síntoma que refira unha muller é un síntoma de causa psíquica. Entón, por unha banda, existe unha, non sei se neglixencia a palabra, pero si unha infraestimación, posiblemente, das patoloxías orgánicas que padecen as mulleres atribuíndoselles unha causa psíquica, e, por outra banda, existe unha sobremedicalización de psicofármacos porque se atribúe unha causa psíquica aos padecementos das mulleres. Entón, por esa banda, eu diría que non é que estean sobremedicadas, senón que están mal medicadas. Non? Faise unha peor despistaxe das súas patoloxías. Isto por unha banda. E despois, por outra banda, sempre se di, por exemplo, que na depresión existe unha relación de 2 a 1 de mulleres con respecto a homes. Non? É o doble de frecuente en mulleres que en homes. O problema destes datos é que depresión é un caixón de desastre moi amplo. E depresión pode ir dende unha enfermidade grave xenética que require un tratamento complexo e multidisciplinar a estados de ánimo baixos, crónicos, ocasionados por unhas condicións de vida negativas. Entón, se sabemos que as mulleres sufren en maior medida de pobreza, sufren en maior medida de precariedade laboral, cargan coa inmensa maioría, senón coa totalidade de traballo de cuidados, pois posiblemente o que falle aí non sexa o fármaco, o que falle aí non sexa o sistema sanitario, senón que posiblemente nos estemos encontrando ante un condicionante social que o que está empeorando a saúde psíquica das mulleres. E aí, evidentemente, a solución non vai ser unha pastilla.
Claro, é que parece como que cando falamos de saúde a enfermidade só está no corpo e xa está, non miramos a parte ambiental, a parte social, realmente é super importante porque de aí derivan, non sei se moitísimas, pero unha parte importante eu creo que sí. Sí, mira, en psiquiatría e en saúde mental en xeral hai décadas xa que nos movemos no que chamamos o paradigma do biopsicosocial, non? No sentido de que entendemos que a enfermidade mental é un banco que ten tres patas: o biolóxico, o psicolóxico e o social. Entón, este sistema, este esquema, vale para a saúde mental, pero eu sempre digo que calquera enfermidade física é biopsicosocial. Creo que agora, por exemplo, coa COVID, tivemos un exemplo perfecto de como funciona o biopsicosocial. Non? Ao principio da pandemia, decíannos, no, a COVID non entende de clases sociais, a COVID non entende de renda. Non? E despois vimos que, obviamente, non era así. É dicir, os profesionais sabíamos perfectamente que as clases sociais máis desfavorecidas, por razóns obvias, iban sufrir unha maior incidencia de COVID e iban ter unha peor recuperación. É dicir, non é o mesmo pasar a COVID nun chalé con 5 habitacións e 4 baños, no que se te tes que illar, pois tes un baño privado, non? Que pasala nunha casa na que vives con 8 persoas con un só baño e, ademais, pois co estrés de ir perder o teu traballo, por exemplo. Sí, totalmente, que ao final as condicións nas que ti pases determinada enfermidade, precisamente o que dis que determinan non só a incidencia, senón a recuperación. E isto creo que había varios estudos que o demostraban con diferentes enfermidades, que tamén era algo que che quería preguntar, o tema do estado de ánimo, pero bueno, que ao final o estado de ánimo e a situación que ti teñas nese momento tamén inciden na recuperación. Sí, a ver, eu creo que isto hai que coller un pouco con pinzas, porque é un pouco como que decíamos de psicología ben, psiquiatría mal. Non? O sea, é unha idea que é moi potente, que ao noso cerebro como que lles gusta moito, non? Porque é moi intuitiva, e é certa só en parte. É dicir, Claro. evidentemente, ter un bo estado de ánimo vai ser positivo para a recuperación de calquera enfermidade, para a vivencia da enfermidade e para a recuperación. Na medida na que se ti estás ben de ánimo, pois posiblemente poidas facer un mellor cuidado de saúde, facer unha rehabilitación con máis éxito se tes que facela, no? Cuidarte máis, seguir unha dieta se tes que seguila, ou unha alimentación especial, ou adaptarte a cambios que a enfermidade produza na túa vida. No? Entón, nese sentido, ter un bo estado de ánimo, pois obviamente sempre vai ser positivo. O problema é cando caemos noutro tipo de discursos como os que se poñen de moda, por exemplo, con respecto ás enfermidades oncolóxicas, non? Nas que parece que o estado de ánimo por sí mesmo pode facer que a enfermidade cure ou, se me apuras, como que curan na mesma medida que os fármacos. Non? Entón, iso é perigoso porque ás veces tamén lles pedimos a pacientes con enfermidades graves que manteñan un bo estado de ánimo en momentos moi duros da enfermidade, cando o adaptativo, o fisiolóxico e o normal é estar mal de ánimo. Que eu estea mal de ánimo porque teño unha enfermidade grave non é unha depresión, é un cambio adaptativo e funcional con respecto da miña enfermidade. Entón, o tema do estado de ánimo eu creo que pode ter un pouco esa doble vertente, non? Pode ser un pouco unha arma de doble fío, depende de como o apliquemos ou de como o queiramos entender. Sí, é que este era xusto un tema que che quería preguntar, que se estas mensaxes de pois hoxe vai ser un día maravilloso, se ti crees que podes, vas poder, realmente como nos afectan? Pois eu creo que nos afectan paradóxicamente para mal. Está como instaurándose unha especie de felicidade obligatoria, non? Como que o normal é estar feliz. Se non estás feliz, algo che pasa e no peor dos casos, se non estás feliz, tes a culpa. Non? Eu sempre digo aos pacientes que o que nos intentamos é normalizar o estado de ánimo. Un estado de ánimo normal non é estar feliz todo o tempo. Un estado de ánimo normal descríbese como un ánimo reactivo. É dicir, un ánimo que é coherente e que cambia conforme as circunstancias. Entón, se eu teño unha desgracia, se falece alguén da miña familia, se teño un problema grave, non é normal que estea feliz. Non é fisiolóxico, non é adaptativo que eu estea feliz. Non? Teño que estar triste e preocupada, porque é un estado de ánimo negativo que, de alguna maneira, é a forma do meu organismo de sacarme desa situación, non? De advertirme que hai algo que teño que cambiar, por decirlo de alguna maneira. Non? Entón, esta felicidade obligatoria
por unha banda, é imposible de conseguir. O sea, ou se hai algunha droga que a produza, eu non a coñezo. E, ademais, culpabiliza moito as persoas. Non? Culpabilizas porque lles está vendendo un estándar que é falso, que é imposible de conseguir. Entón, se alguén realmente está feliz todo o tempo ou contento todo o tempo ou considera que unha cousa grave que lle pase realmente tamén ten unha cara positiva, eu aí sí que me preocuparía pola saúde mental desa persoa. Non? Bueno, e ademais que, sinceramente, a min pareceme pouco funcional, porque imagínate ter que estar contento todo o día e, bueno, con todos os mecanismos que esa felicidade xera. Entón, como que me parece pouco funcional para as túas actividades do día a día, digamos. Sí, completamente. É un estado de moi alta enerxía, non? Que é moi difícil que todo o organismo manteña de forma permanente, Constante, non? sí, sí, Claro, totalmente. eso chamamos de manía en psiquiatría, non? Que é un estado de ánimo elevado de forma constante e de altísima enerxía e é unha patoloxía mental. Sí, parece que se fomenta moito. Bueno, co tema do estado de ánimo, claro, eu falo moito de que a dor menstrual que non é normal, que se non hai unha patoloxía física, seguramente teña que ver con temas de estrés, o teu ambiente social, un pouquiño o que falábamos. Entón, como afectan as nosas emocións ou o noso estado de ánimo á nosa vida diaria? Pois, a ver, as nosas emocións e o noso estado de ánimo o que teñen é que acompañar a nosa vida diaria. É dicir, teñen que ser adaptativas no sentido de que nos permitan facer unha vida funcionar dunha maneira normal. Non? Iso non quere decir que o teu estado de ánimo normal e adaptativo vai a favorecer continuamente a túa actividade. Porque tamén vivimos nun momento social no que se nos exixe como unha productividade alta en todo momento, todos os días, non? E o noso estado de ánimo non vai acompañar, non, este nivel de productividade. Pois haberá momentos que esteamos mellor e outros momentos que esteamos peor. Non? Fora diso, que sería pois, o normal, non? Sí que sabemos que, por exemplo, o baixo estado de ánimo, e aquí xa falo ou ben de patoloxía ou ben de estados de ánimo baixos de forma crónica por algún estrés así importante, non? Pode modificar, por exemplo, a percepción da dor. Cando estamos peor de ánimo, notamos máis a dor. Fisiolóxicamente, afectanos máis a dor. Non? Entón, supoño que iso tamén entronca un pouco que decías ti do tema da dismenorrea, non? Que cando si temos moita dor de reglas e unha dor insoportable, pois posiblemente unha das causas que pode haber detrás pois é unha causa máis de tipo ambiental, de estrés ou de baixo ánimo. Sí, e aparte moitas veces, que igual me equivoco, non o sei seguro, pero que moitas veces a min paréceme que tamén está moi ligado a vergoña e o tabú que hai, que loxicamente, a ver, igual hoxe en día non tanto, pero en sociedades nas que o tabú segue moi presente, loxicamente o malestar que a ti te xera pode provocarte esa dor cando che ven a menstruación. Claro, non sabería dicir se realmente unha vivencia negativa simplemente pode producir dor, non? Creo que Sí, a ver, imagino que iría como ligada a outros a outro tipo de mecanismos. Claro, claro, eu supoño que na medida na que te estresa, ese estrés te fai máis sensible, non? claro. Á clínica dolorosa. Ujú. Eu aquí tamén creo que ten que ver un pouco co tema social que decíamos, non? Pois igual molestares leve moderados, non? Pois se cadra non serían incapacitantes, dependendo de que actividade teñas que realizar, pero se che exixe estar a tope ao 100% todos os días do mes, pois igual é un pouco realista. Non? É dicir, eu hai actividades que coa menstruación non me vexo capaz de realizar. E non creo que sea un problema meu. Creo que Claro, ten que ver con iso que é non un estado é fisiolóxico que non me permite, o sea, que non me permite, que non me vai facilitar realizar determinadas é que actividades. Non? iso non Incluso é intelectuais, quero dicir, incapacitante. Sí, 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 Claro, claro. Iso non é incapacitante. Se ti claro, podes incapacitante eu entendo como que non podes levantarte nin da cama, claro, que non podes meterte na ducha ou que non podes cociñar, pero loxicamente non vas poder correr media maratón. claro. Que non podas facelo non quere dicir que sexa Ujú. incapacitante. Sí. Ou, por Pero exemplo, a nivel psíquico, por exemplo, eu sí que noto moito, sei que lle pasa a máis xente, que non é unha cousa miña só, pero que, por exemplo, os días previos, xusto cando coincide coa síndrome premenstrual, que estou máis despistada.
que me despisto máis, que estou como menos lúcida, non sei como decir, non? Sí. E isto non creo que me pase a min soa, non? En cambio, por exemplo, se estás facendo unha carreira, pois non poder estudar ou non estudar tan ben eses días, vívelo como con culpabilidade. É moitísima Non hai unha frustración. correlación de decir, bueno, pois mira, que vai vivir a regla, non estou ben, pois hoxe igual estudio menos, non? É que xusto ríame co tema de despistada porque a min acaba de virme, nada, hai un par de horas a regra, estaba cociñando e quería baixarlle o fogo a un hornillo, baixeino, funme e cando me din de conta tiña 2 hornillos encendidos que non estaba utilizando, estaba ao máximo. Así que Esa é sí. mítica. Pois mira, é moi curioso porque ademais este capítulo vai quedar chulo porque eu estou xusto na síndrome premenstrual. Creo que me toca que me veña mañá ou pasado. Así que igual non estamos nos mellores Pois momentos, vaya pero casualidade. sí, sí. Ese mito tamén de que se sincroniza, non? Sí, Sintonízase incluso tamén. por Zoom, parece. Em, E si, ademais, seguindo un pouco con isto, eu, por exemplo, o día anterior ou os 2 días anteriores, necesito dormir 10 horas, pero 10 horas mínimo, 11 horas pode ser. Entón, claro, eu non considero que sexa un problema, porque, a ver, se non durmo non me pasa nada, simplemente que se as durmo, pois estou moitísimo mellor. Entón, non considero, por exemplo, que sexa incapacitante. O problema sería se non fose capaz de manterme desperta ou se non fose capaz de manter as miñas actividades normais se non dormise determinado número de horas. Claro, é que eu Entón, creo que aí volvemos un pouco ao tema do psicosocial, non? Ou biopsicosocial. É dicir, algo que é fisiolóxico e que é normal pode ser problemático nunha sociedade que non está considerando ese factor, non? claro. É dicir, que non considera que ti poidas diminuir o teu rendemento en determinado momento do mes porque o teu ciclo pois así o require, non? E ademais é que tampouco ten moito sentido porque claro, ti diminúes o teu rendemento agora, pero nunha semana valo aumentar. Exacto. Porque ademais aumenta. Entón como que xa queda compensado. Entón, realmente eu como que non entendo cal é o problema. Bueno, de feito, non sei exactamente en que países, pero creo que hai países do mundo no que se contempla, non? Que se collan uns días de permiso laboral por temas Sí, relacionados con menstruación. agora mesmo non lembro se era China ou era Xapón. Sei que era un dos dous, pero non me lembro. Sí, sí que é verdade. Sí que se estaba... bueno, non sei se chegou a plantear aquí no Parlamento, pero sí que había moitísimas asociacións que o estaban poñendo en riba da mesa. Eu, dende logo, igual non todos os meses, pero eu algún mes, se pudera collerme un día libre, sería unha persoa moito máis funcional e moito máis feliz. É que, claro, que o tema aí é que hai moitísimas cousas que valorar. Xa non é tanto unha cousa de sí e non, porque realmente se estamos nun momento no que o diagnóstico de endometriose tarda 8 anos, como un médico vai recoñecer que necesitamos esa baixa? É Claro. un pouco, non sei, un pouco complicado. Bueno, pero volvemos ao de antes tamén de que se minusvaloran os síntomas físicos das mulleres, non? Que se lle atribúen moitas veces causas psíquicas e que moitas veces non se despistan as causas da enfermidade, non se vai a buscar a causa da enfermidade. Sí. Prescribes un analxésico, prescribes un psicofármaco e valles para casa señora, non? Un pouco esta actitude. Sí, e de feito, que ia cho comentar antes, pero ao final non sei por onde nos fomos que me esquecín. Sí que lín nalgún estudo que cando un home e unha muller ía, o que dicías, cos mesmos síntomas, que neste caso era cansazo, nun home se lle facían probas relacionadas coa tiroides e a unha muller dábanselle psicofármacos. Sí, iso hai moitos estudos que o refrendan ese trato diferencial ante síntomas inespecíficos, é dicir, que non son así como moi sugestivos de ningunha patoloxía, que refiren homes e mulleres da mesma maneira ao mesmo síntoma. Pasa isto, os homes vais a buscar a causa desa enfermidade, pídenselle analíticas, pídenselle outro tipo de probas diagnósticas, e en mulleres enténdese que é un malestar de causa psíquica,
despáchaselles moitas veces pois eso, con un psicofármaco ou con analxésico. Bueno, falando un pouco do tema teu da divulgación en centros educativos, como se percibe o tema da saúde mental? Pois teño que decir que entre xente máis nova hai bastante menos estigma que entre xente máis maior. A xente máis nova ten moita máis facilidade para nomear os seus estados de ánimo, para poñerle palabras aos seus sentimentos e para recoñecer que se atopan mal, por exemplo. Aínda onte comentaba que estáse poñendo tamén un pouco de moda o tema este de chamarlles á xeración de cristal, non? Aos centennials, cando para min son unha xeración tremendamente maltratada por unha banda, non? Pero que realmente non creo que sexan menos resistentes ou menos resilientes. Creo que son unha xeración na que falar do malestar psíquico é menos estigmatizante, teñen menos medo a falar do seu malestar. Sobre todo, en homes de determinada idade, antes era impensable que un home recoñecera que se sentía mal ou que se sentía deprimido ou triste. Non? E homes máis novos, adolescentes, teñen máis facilidade para recoñecer que non se atopan ben ou que se atopan ansiosos. Non? Entón, isto eu non o leería como un síntoma de debilidade, ao contrario, leería como un síntoma de capacidade de recoñecer estados anímicos que non son óptimos e ser capaces de comunicalo. É que pareceme super guai, a verdade. Sí, sí, a verdade é que eu alucino, porque moitas veces, o sea, danme sorpresas super agradables, escoitolles razonamentos e discursos que, por desgraza, non atopo en xente da miña idade e tampouco, e menos aínda, claro, en xente máis maior, pero sí que noto un cambio importante en positivo coa xente máis nova, nese sentido. Jolín, xusto a seguinte pregunta era que diferenza había entre cando divulgabas en centros educativos e en medios de comunicación, que supoño que a reacción tamén é diferente. Claro, en centros educativos eu o que noto sobre todo é máis feedback, porque, claro, en medios de comunicación, pois moitas veces a reacción non é inmediata, non é en Claro. directo, digamos, non? Entón, pois chegache máis mediada, máis medida, e en directo nos centros é como máis espontánea e nese sentido a mí parece moito máis guai porque tamén me chega a mí máis dende o punto de vista emocional, non só o discurso racional, sino tamén o emocional. Isto que notas si conectas ou non conectas, si enganchas ou non enganchas. Non? Eu creo que en xeral a xente máis nova está máis disposta a escoitar outro tipo de discursos, está máis disposta tamén, é máis permeable a cambiar de opinión ou a probar outras alternativas, non? Ou a validar ou a considerar cousas que ti lles dis. Cando divulgas para adultos, eu sí que me atopo un pouco máis con que o prexuízo é máis férreo. O sea, é máis difícil facer que unha persoa cambie a súa opinión sobre algo se xa ten estruturada de antes. É que sí, tamén é algo que percibo moito, que moitas veces sí que se di precisamente que a xente nova que non se pode falar con ela, este tipo de cousas que ao final logo pois non é así, e o que diste que están moito máis dispostos a escoitar discursos diferentes. Que como todo depende, hai de todo en todas partes, non? Pero... Claro, a ver, evidentemente os adolescentes son personas diferentes, non? Pero eu creo que hai o error de cando os adultos din ou dicimos que non se pode falar con eles, é porque o que queremos é falar e que eles escoiten. Claro. Pero iso non é un diálogo, iso non é unha discusión, nin é un debate. Iso é un Iso é monólogo. pegarlles unha chapa. Entón, pegarlles unha chapa, pois posiblemente non funcione. Sabes, porque a min tampouco me gusta que me peguen a chapa. Claro. Pero se ti o que queres realmente é dialogar e é discutir e tes unha actitude honesta, é dicir, vas a expoñer o teu punto de vista, pero non vas a adoutrinalos nin a intentarlos convencer de nada, iso sí que funciona. Porque a ninguén lle gusta que o intenten adoutrinar. Teñas 16 anos ou 40. Entón, moitas veces eu creo que o problema é que a comunicación dirixida a adolescentes é sempre intentando convencelos de algo. Non? O sea, intentando convencelos de que ti és o adulto e vais expoñer unha información, pero intentando que eles saquen unhas conclusións moi determinadas, non? Que ti lles vas dar. Entón, eu creo que aí é o erro na comunicación con adolescentes moitas veces. Non? Eu moitas veces, cando fago divulgación científica, parte do traballo de divulgación, digamos, non? É transmitirlles non só datos científicos, senón o meu entusiasmo pola ciencia. Non?
E moitas veces fago bromas de cantos son de ciencias, cantos son de letras, tal, non? Pero non intento facerlles ver que isto é o mellor e o demais é peor, non? Intento simplemente transmitir o meu entusiasmo, non? E transmitir que é algo que a mí me gusta e que, pois, igual a algún deles tamén lle pode gustar. É que ao final é iso, o que dicías da honestidade, que é o máis importante, porque eu creo que calquera persoa, teñas a idade que teñas, daste de conta de cando alguén che está mentindo ou cando alguén che intenta convencer de algo do que realmente nin el mesmo está convencido. Entón, ao final, a honestidade vai ser o que mellor che funcione. Sí, completamente. E agora que dis o tema da ciencia, quería preguntarche tamén como notas a percepción sobre a ciencia así en xeral, por todo isto dos negacionistas que hai últimamente. En xeral, na poboación xeral, queres dicir? Sí. A ver, eu creo que en xeral andamos ben de confianza na ciencia, mal de coñecemento científico, e que realmente o tema dos negacionistas ou de xente que ten ideas así moi extremas e moi tolas é unha minoría que, como é moi chamativa e moi rocambolesca, como que mete moito ruído, non? E aí eu creo que tamén teñen moito que ver os medios de comunicación que se dedican a poñerlle o micro ao máis chalado da parroquia. E isto posiblemente hai 40 anos pois tamén había chalaos na parroquia, pero non lles poñían o micro. Claro. Eu creo que esa é a diferencia. Despois, eu creo que se falas con xente así random, escollida ao azar, eu creo que a maior parte da xente non ten un grande coñecemento científico, incluso hai teorías científicas como moi básicas que non entenden moi ben como funciona. É dicir, ti preguntas, por exemplo, o que é a evolución, o que é o ADN, ou o que é, pois, non sei, o que é a teoría da relatividade, e hai moita xente que non che sabe dar unha explicación a nivel popular, digamos, no, do que é. Sonalles algo, Einstein, non sei que, Darwin, pero non che saben decir exactamente en que consiste, non? Entón, nese sentido, de coñecemento científico, vamos justitos, pero eu creo que en xeral a xente sí confía na ciencia. O sea, e de feito, si ves na televisión moitas veces o tema de un científico, ¿no? Funciona un pouco como argumento de autoridade. Sí. Claro, isto tamén é un arma de doble filo, porque ti podes traer un científico de todo pelaje, e non porque digas que é científico vai ter unha opinión razonada e formada, ¿no? Pero sí que creo que é un indicativo de que en xeral, como sociedade, somos unha sociedade bastante procientífica e somos bastante abertos a recoñecerlle unha certa autoridade á ciencia, non? O problema é que non sabemos moi como funciona e nese descoñecemento corremos o risco de tomar por científicas ideas que non o son. Claro, é que eu noto, digamos, como que a maior desconfianza que eu noto cara á ciencia ven precisamente por ese descoñecemento, porque como que, claro, cando xurde un novo estudo que contradice a outro anterior, din, claro, é que a ciencia estaba equivocada. Non é así, pero claro, como non entendemos moi ben como funciona, é o que dis ti, que tomamos por científicos cousas que non son, e que ao final tampouco entendemos que a ciencia pode ir avanzando, e que ao final, que iso é exactamente a ciencia, que avance e non quedarse aí estancada. Claro, é dicir, non sabemos feitos científicos básicos, non coñecemos teorías científicas básicas e, aparte, non coñecemos como funciona o método científico. Eu moitas veces, cando fago divulgación, non falo de datos, falo de método, porque me parece que se non entendes cal é o método científico, moi dificilmente vas poder integrar despois coñecementos científicos concretos, non? Entón, claro, é esta cousa de... Claro, é que vai cambiando, non? É que onte decides unha cousa, isto en medicina pasa moito, non? Onte decides unha cousa, hoxe decides outra. Antes o peixe azul era malísimo, hoxe o peixe azul é boísimo, non? Que a min, claro, sempre me dan ganas de dicir, señora, é que isto non é o catecismo. Claro que vai cambiando, non é unha religión, non vamos a dicir agora o mesmo que hai 2000 anos. Pero claro, iso é difícil de explicar, non? E require, pois, un background, non? Un coñecemento previo que moitas veces non se dá. É que precisamente esa é a diferenza entre a religión e a ciencia, que non che dan un catecismo. E bueno, sobre todo isto de creernos cousas que non son, sí que é verdade que entre a
a psiquiatría e o ciclo menstrual existen moitísima relación, pero eu creo que tamén hai relación entre mitos, digamos, mitos compartidos. E un deles é o tema da lúa. Entón, por que resulta tan sinxelo que nos creamos estas cousas? Claro, isto é moi guai. Ao noso cerebro non lle gustan nada as casualidades. É dicir, cando hai dous feitos que parece que coinciden, no tempo, por exemplo, vamos a intentar por todos os medios atribuir causalidade. Non? Hai unha frase que utilizo moito tamén e que xa é como unha especie de frase de cabeceira miña, no? Que moitas veces bromeo con que me teñen que gravar na lápida, que é o de que correlación non implica causalidade. Non? Entón, claro, que a lúa teña ciclos de 28 días e o ciclo menstrual das mulleres tamén, claro, é demasiado jugoso para o noso cerebro. O noso cerebro non pode deixar de pasar iso. Claro, despois a xente explica que hai outros animais, femias de outros animais, que teñen ciclos menstruais de outras duracións, e como que xa se empeza como a renxer un poquinho máis, non? Pero claro, eu entendo na mentalidade primitiva esa relación, non? Pareceme que nunha mente non científica, non? Nunha mente puramente observacional, como non vas correlacionar que a lúa teña ciclos de 28 días con que o teu corpo sangre cada 28 días, non? É como de caixón, o sea, ademais son 28 días, non? Non son nin 30 nin 15, son 28. Claro. Entón, claro, o noso cerebro di, aquí hai mandanga, o sea, aquí ten que haber algo. Pero claro, despois sabemos que non é así, que é unha relación casual. Pero ao noso cerebro costalle moito entender que eses ciclos que coinciden tan exactamente, non? Sexan casuais e non causais. Claro, despois tamén te vas ao caso concreto e moitas de nós non temos ciclos de 28 días. Temos de 26, de 29, de 30, non? Entón, se realmente houvese unha causa física, como pode ser o ciclo lunar, que influíse no ciclo menstrual das mulleres, sería de esperar que todos os ciclos fosen moito máis regulares e moitos máis próximos aos 28 días, non? E non é así. E ademais é que xusto eu comento o tema dos animais cando intento explicar isto e digo, é que realmente é un pouco egocéntrico que pensemos que, claro, que o ser humano ten algo super especial para que o ciclo das mulleres humanas se sincronice coa lúa e o resto dos animais non. É que hai moitísimas especies no mundo que nin sequera coñecemos e claro, o ser humano ten que ser o especial e o que se lle sincronice coa lúa. Claro, porque é como unha especie de cosa así como medio divina, non? Como medio... Claro. Ademais, eso, ¿no? O feminino, a lúa, a noite, o escuro, o misterioso, ¿no? Todo isto como que resona no noso cerebro e o noso cerebro empeza a fazer chiribitas automáticamente, ¿no? É como aquí hai algo fijo, pero non, sentímolo. Ademais, a mí foi moita gracia, porque eu personalmente teño ciclos de entre 25 e 26 días, ¿no? E moitas veces, por exemplo, adolescente decíanche, non é que se che adianta a regla, non se me adianta, é o meu ciclo. O sea, sempre teño ese ciclo. Adiantaríaseme se un mes, en vez de 25, pues me viñera aos 14. Eso sería adiantárseme. Pero se sempre teño ciclos de 25 días ou de 26, é a duración do meu ciclo. Exactamente, é o teu patrón. Non ten por que encaixar nun catecismo. Claro. E bueno, que seguindo co tema da lúa, na psiquiatría tamén como que ten moitísimo tamén, polo mesmo, a noite, o misterio, a escuridade. Sí, é moi curioso, porque, mira, xustamente hoxe estaba explicando á residente de familia que estaba comigo, porque unha señora dixo en consulta, dixo que cando cambiaba a lúa, como que lle afectaba negativamente, ¿no? Que lle afectaba para mal. O que sí que está demostrado é que sobre o estado de ánimo si influen os ciclos estacionais. Influe especificamente a duración das horas de luz. Entón, moitas veces en sociedades tradicionais agrarias, as estacións calculanse tamén tomando como referencia a lúa. A lúa. ¿No? Moitas veces para sementar ou para recoller, a referencia é a segunda lúa chea de marzo, ¿no? ou o primeiro cuarto crecente de marzo. Non é porque a lúa inflúa sobre as colleitas, igual que non inflúe sobre o ánimo, non? É porque é unha referencia fácil de tomar se ti non tes un calendario en papel, digamos, non? Se non tes un calendario mecánico e tes que calculalo por un elemento natural. Entón, moitas veces, esta alteración do estado de ánimo que si provocan os ritmos estacionais confúndese con unha influencia lunar, que é falsa. Non é a lúa que inflúe, é o ciclo estacional. Pero isto calou na cultura popular ata o punto de chamar as persoas con trastornos mentais lunáticos, non?
ou falar de estar de lúa para decir estar como medio volado ou medio Claro. ido, non? É que é super, super curioso. A min esas cousas como que encántame aprendelas e ver iso, ata que punto chega o que nun principio utilizamos como algo funcional, porque non deixa de ser algo funcional, e ao final crea toda unha mitoloxía ao seu redor que é alucinante. Sí, sí. No, a verdade é moi chulo, Mm. Pero, por exemplo, o tema do parto tamén, do parto da lúa, non? Hai personal hospitalario, hai personal de obstetricia que lle dá igual cantos estudios de poñas diante, que che van decir que sí, e que influe e que hai máis partos cando a lúa chea. Entón, iso é algo que é casi un mito médico, non? Casi os propios profesionais, de alguma maneira, refrendamos ese tipo de mitos con respecto da influencia da lúa, non? Sí, porque ao final é que tamén iso, cando falamos de ciencia tamén hai que ter en conta o sesgo de confirmación e outros tipos de sesgos que ao final ninguén se libra. O que dis ti, o noso cerebro encantanlle as casualidades, entón... Totalmente. Buscas como se fosen pedidas de ouro. Sí. Mira, eu en urxencias moitas veces que tiña así algún colega ali en admisión de administrativos e tal, ás veces vou por ali porque necesito algunha pegatina ou algún papel e tal, e dime, que? Hoxe está cheo, que hai lúa, hai unha lúa. E eu sempre digo, mira, non ten que ver coa lúa, ten que ver con se hai fútbol ou con se fai día de praia. O sea, se non hai fútbol e non hai día de praia, ven máis xente urxencias. Jolín, é super curioso, a verdade. E de feito, agora estaba lembrando un estudo que se fixo metendo a xente nunha sala que había unha máquina con botóns. E arriba había unha luceciña vermella. Entón, dicíanlle que tiñan que atopar un patrón nos botóns para que a luceciña se encendera. Que pasa? Que a luceciña se encendía aleatoriamente. Vale, pois todo o mundo atopou un patrón. Todo o mundo. E ademais, patróns completamente diferentes. Lémbrome dun que pareceume super curioso, que era unha nena que pensaba que tiña que dar 3 saltos, logo tocar o botón da esquerda e logo da dereita, entón encendíase a luz. Eu sempre penso que así aparecen as supersticións, non? Alguén que se cruzou cun gato negro despois pasou algo moi malo, ou alguén que pasou por debaixo da escaleira e despois caeu, non? Probablemente así empezan as supersticións, buscando patróns onde non os hai. Totalmente. Bueno, pois eu pola miña parte non teño nada máis que preguntarche. Se queres comentar ti algo que se che quedara aí coas ganas de dicir, tes o espazo. Pois nada, que estou moi contenta, que como che decía antes fora de micro, pareceme que é un contido super interesante e que é un tema sobre que aínda existe certo tabú e certo estigma, non? En saúde mental falamos moito do estigma, non? De presuízos e ideas negativas asociadas á saúde mental, ou ás enfermedades mentais, mellor dito. E creo que coa menstruación, co ciclo menstrual, pasa un pouco así tamén, non? Pareceme increíble que a estas alturas un acontecemento fisiolóxico que padece ou que sufre ou que lle pasa, cando menos, non? A metade da poboación, aínda existe tan pouca información e tan pouca divulgación ao respecto, non? Así que os meus parabéns pola iniciativa. Pois moitísimas grazas. Se non queres perderte ningunha entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.